Que tal, señoras e señores? Son as 6:22 minutos da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. En agosto tamén facendo todas as receitas que vos queredes e todas as receitas que enviades. A donde? Ás nosas redes sociais, @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. E sei que hai xente que non nos sigue, así que está moi mal. Por favor, seguídenos nas redes sociais para presumir das receitas que fan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Vos sabedes que isto a xente da casa non o sabe, pero voulle contar. Sabedes que eu creo que as nosas maiores fans son as nosas xefas do programa. Pode ser. A nosa directora, redacción, su directora e tal. Que non temos máis que xefas. Non temos máis que xefas, eso é certo, pero son as nosas maiores fans. Por qué? Porque sempre que entrades só están... Están discutindo entre elas. Ou están discutindo entre elas. Pode ser, pode ser. Estefanía Colmeiro, que tal, como estás? Sabes que están dicindo que te trabucache. Mentira. Eso escoitei no eu. Mentira. Sí, sí. Está desmentindo esa vez, compañera, está desmentindo. Agora mesmo estou falando moi ben. Moi ben. É moi bonito. Ahora mismo sí. Estefanía, como estás? Pois moi ben. Benvida. Graciñas. Dixéronme que tiña que ser zen contigo. Que tiña que... Ou 200. Joder, está... Nunca me tiraron unha ficha tan grande. Sí, sí. Nin tan directa. Está ao nivel altísimo, xe. Está ao nivel altísimo, eh? Creo que nunca che dixen nada a ti así, eh? No. A tan alto nivel non. A tan alto nivel. Comigo para no 80, non chegas ao 100. Bueno, señores, imos cociñar a ver que nos trae Pedro de Fene. Ola, son Pedro de Narón. Hoxe imos facer unha receita que se chama enfariñada. A elaboración é moi sinxela. Batimos o ovo xunto co auga e o sal. Engadimos a fariña e batimos ata conseguir unha pasta. Nunha tixola con aceite fritimos o touciño ata tostalo e o retiramos e o reservamos. Na mesma tixola botamos a masa. Cando empece a callar, damos a volta. Vamos cortando e removendo a masa ata conseguir anacos pequenos. Por último, incorporamos o touciño e listo para comer. Bueno, espero que vos guste. Un saúdo. Chao. Pedro, perdón, que dixen que eras de Fene e es de Narón. Están pegados, pero por si acaso hai problemas como Arzúa Melide, vou dicir que eres de Narón, vale, Pedro de Narón. Propónnos unha receita que é espectacular, porque é unha receita moi do país, moi galega, é unha receita que eu creo que, sobre todo na Mariña, aos que lle mandamos moitísimos bicos e no interior de Lugo, faise moito, que é os faragullos. Sí, eu non a coñecía, eh? Non a coñecías? É que, de feito, hai moita xente que non a coñece. Ostras. Pero sí que é certo que o que a coñece, encántalle. É que está moi rica. Eu a enfariñada comina algunha vez, realmente está moi rica. E sei que hai moita xente que incluso fai co poso, co fondo do que queda do amado das filloas. Sí. Eu tamén era unha receta que non coñecía, pero, bueno, a nosa directora e as compañeiras... que sempre están en busca destas receitas tradicionais, pois non la propuxeron, e a verdad que son recetas que che fan ilusión, porque non as coñeces, e despois falando delas, é unha maneira, non, de decir, pois esta é Galicia. Sí. As recetas que se cociñaban os nosos avós, os nosos bisavós... Que lle pasa? Que non sei que me dixeron, pero... Que lle pasa? Sei que tes un mandilón mal abrochado. No, teño abrochado, eh. Teño abrochado, estades ben? Eu creo que sí, non? Bueno, volver a abrochar. Bueno, non sei que é o que van facer, volles preguntar, Xulio. Eu, de momento, vou abrochar o mandilón. Vas facer faragullas, non? Sí. Pero 12... Eu vou facer salgadas. E vou facer cun toquiño picante, vou variar moi pouquiño a receita, porque xa é unha receita que mola, entón vou facer unha variante pequeniña. Está ben así, directora? Que... Estás perfecto, Seica, estás dicindo que estás perfecto. Entón, que é como unha especie de amoado, non? Sí, vamos facer un amoado parecido ao das filloas, un pelín máis espeso, porque, como ben dixestes, o que vai quedando no pouso do almohado das filloas sempre concentra máis fariña, entón queda máis vasto. Correcto. Entón vamos a facer xa máis vasto de primeira. Pero, bueno, eu vou facer un par de sorpresiñas, que xa che vou contando, vale? Non quere dicir nada. Estefanía Colmeiro... Eu vou facer o faragullo, pero cunha pizca doce. Van ser doces as túas. A ver, vai levar salgado, porque vai levar touciño entreferverado tamén, pero vai levar azucre. Para contrarrestar ese... É como as filloas, máis ou menos, que hai doces salgadas, non? Sí. Pois a túa vai ser doce. Sí. Bueno, pois, señoras, señores, cociñamos receitas típicas de Galicia. Hoxe, no A Voltas co Prato, marchamos con Estefanía Colmeiro. Veña, imos aló. A ver, Estefanía, contame como se fai ese amoado. A ver, vouche decir os ingredientes, que son moi sinxelos. Vale. Leva ovo,
fariña, Sí. azúcar, Moi ben. unha pizquiña de sal, Vale. fariña, bueno, fariña se dixen, perdón, Sí. leite, Sí. auga e, bueno, un pouquiño de aceite. A xente está vendo as cantidades aí, na tele está delas vendo, esas son as cantidades exactas para facer o que vai facer Estefanía, que máis ou menos para canto é, Estefanía? Así a grosso modo. Esto, O que vai facer? para 4 persoas. 4? Sí, para 4 persoas. Está ben. Está ben. Para 4 persoas. Sí. Xa é para unha comida xeitosa. Non? Entón, batemos os ovos. Batemos os ovos. Vamos a tamizar a fariña. Ah, vale. Eu Eso é peneirala, non? peneirar a fariña. É que tamizar queda como moi... estás falando de receitas que teñen tanto país, tan do norte, le diste tamizar, a xente dirá, peneirar. Peneirar. Pero non a peneires por fora, se podes. Non empecemos cañotas, Mira, por está favor. peneirando por fora, muller. Non empecemos, non Mira, empecemos. mira, pai. Ai, vai, non media fariña por empecemos. Que amores reñidos, Somos máis queridos, amores que non? me teñen a min hasta aquí. Porque tes envexa, ti. Que está, sois moi pesados. Buah. Ahora como durmo eu. Vale pasar mal. Jesús. Vale pasar mal. Volvemos coa receita porque a xente non lle interesa o noso amor, Xulio. No, nin o voso, A ver, coméntoche. Comenta. O amoado para Amoado. os faragullos. Sí. 2 ovos. Sí. 100 gramos de fariña e eu poñolle 60 de leite e 60 de auga. O mesmo de leite que de auga. Efectivamente. Por que lle 120 botas en tanto total. líquido se no fondo ten que quedar como un pouco espesiño, non como a Non é tanto filloas? líquido, No? No, para 100 gramos de fariña, pareceche moito líquido. Non sei, eres tía que sabe, eu non son cociñeiro, son presentador. Date conta que ao final é a metade de fariña por a metade máis ou menos de, Vale. de líquido. Vale, vale. Para nada é líquido. E certo, eu mesturei primeiro o ovo coa fariña e agora lle engado o líquido para evitar que se forme moito grumo. Ah, O gromo. vale. O sea, o Que grumo quede máis- tampouco interesa neste caso. Efectivamente. Pero sí que nos interesa que teña moita fariña. O sea, que este cargadiño de fariña, non? Que sea denso. Que sexa denso. Que sea denso, que Vale, non sea vale. moi líquido. Pero Vale, bueno, ao final son estas pequenas cousas, non? Que o amoado é moi sinxelo, pero son as que marcan un pouco esa diferencia de se vai quedar moi líquido, moi denso. Pasa unha cousa co faragullo tamén, que a receita igual varía un pouco dependendo da zona na que se faga. Porque hai zonas de Galicia na que se fai de maneira distinta a outras. Entón, claro, Claro, a esta é ver. unha das receitas. Nós estamos facendo unha das receitas, pero hai moitas máis. E seguramente a xente da casa teña outras receitas que nos chame. Eu iba a chame. comentar cañotas, Dime. porque eu esta receita do faragullo non a coñecía, pero cando a propuxeron, sí que me lembrei un pouco desa receita que a miña nai me facía de pequena, que era como unha tortilla de pan doce. Fixeronche un recordo desbloqueado. Sí, porque esas merendas nas que ao final, pois, o ovo, o pan, o leite, e facíanche unha tortilla e botabanlle azúcar. Ola, o e se sea que xa acompaña- facíache as doces, tua nai. Sí. Vale, Sí, vale, pero vale, non- vale. o sea, tamén a veces o acompañábamos con xamón e un pouco esa lembranza que dá... De antes, non? De Un pouco. antes, Bueno, sí. pois a xente da casa que nos chame 664-483-419, chamádenos ao Voltas co Prato, queremos saber se recordades estas receitas vos tamén ou se as facedes, que o mellor hai moita xente que aínda as fai. Recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 doutra. No Voltas co Prato marchamos con Xulio Faragullo Mato. Que tal? Hola, faraguñotas. Faragullotas. Mira, A ver, como estabas... El xa o touciño entrefebrado xa, venga. Claro, xa eu botei pasou. tociño interfebrado cun pouquiño de manteiga porque quero, Uau. porque eu non llevo botar leite ao meu almohado, entón para que teña algo láctico, botelle- Láctico ou lácteo? Ou láctico, como queiras, galáctico. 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 Lácteo, é certo, perdón, lácteo. É un pouquiño de allo. Vale. Vale. E agora como ves, limpei a tixola con papel para que cando bote aquí. Pero que lle quede un pouquiño tamén, non? Pero vou Ou botar nada. esa grasa, pero que non Vale. quero que quede nada de allo, para que non se me queime. Ah, vale, Vale. perfecto. Entón, por outro lado, eu vouche enseñar o meu truco, fanido xo dela, eu vouche enseñar o meu para que non fa grumos a fariña, vale? Eu non vou peneirar. Vai facer o amoado, sen peneirar a fariña, Eso Xulio. é. Entón, Entón, botoulle mira. un pouco de aceite. Botei un poquinho de aceite aí e agora voulle botar a fariña. Vale. Entón, isto mesturo todo ben para que se enchoupe de aceite a fariña. Esto Facemos como se fora unha arroz fría, o sea, o que é unha arroz fría. de que o fixemos algunha vez, non sei Sí, pero estas cousas convén recordalas sempre porque sí, é un truco pero- moi bo. Sí, sí, que é bo. Vamos a botar un chisquiño máis.
sea, fixadevos o que fixe, un Eu pouco fago de a ollo, aceite. fago a ollo porque vamos tanteando hasta ter a textura que queiramos, vale? Isto está guai porque pode facelo calquera. Home, claro. Ti tes aceite, Calquera menos ti. menos eu. Pero o resto Porque do mundo sí. esto sempre hai na casa. O resto mira. do mundo sí, aceite, fariña, o que queirades, botádelo aí, facedes como Xulio Mato, que agora botou ese Ahora ovo, botámoslle e a un darlle ovo. caña. Ahora botámoslle un ovo. É unha receta de aproveitamento, o sea, ti tes 4 ou a ver, de aproveitamento no sentido Bueno, sí. que nos sirve para calquera cousa, Claro. porque algo que temos que facer é proceso, o sea, non é que nos sobre esta mezcla feita e aproveitemos. Bueno, pero que tes que os ingredientes todo o mundo ten isto na casa. Claro, mira, todo o mundo ten isto na casa. como a Tes miña- chourizos, tes touciño, podes Eso é, botar. eso Se é, queres como a só con miña- azúcar, para que sexa doce, pois con azúcar. Eu botelle sal, que é o que Ti te iba a botaste decir. sal, vale. Botelle sal e agora voulle dar Tabasco. un toquiño picante. Moi E ben, voulle botar moi unha ben. pouquiña pementa moída tamén. Ese é o toque xulístico, leva No, manteiga, leva claro. picante. É así, é así. No, o almohado non leva manteiga. E agora vamos ir botando Xa. a auga. Mira, seguro que alguén da Pontenova, inda que solo sexa un, vai gustar a miña Sí. receta. Xa, xa. E agora Sí. vamos buscando a textura que queremos. Haberá, molaba que chamara alguén da Pontenova. Molaba que chamaba Sí, alguén da verdad. Pontenova. Estaría moi É guai. que non lle gustara isto, verdad? É que non lle gustara. É que dixera, Xulio, non faz eso. De verdad, non hai que no traje. No, vai está estar moi bo, rico, vai estar bo, Está xa moi vai. rico, está moi rico. Canta auga lle botes. Pois boto hasta ter a textura que queremos. Entón, mira, isto é para unha filloa gordecha. Entón, eu non lle vou botar máis auga. O sea, que é como a filloa, a Eso ollo. é. Sí, eu fago a ollo Como a sempre. filloa, A a filloa ollo. fago a ollo, por eso nunca che sale igual. Claro, Por eso os cociñeiros non valemos para pasteleros. claro. Temos esa manía. Porque son de dar... E por eso non me salen a mí os postres. Exactamente, exactamente. Bueno, chegou o momento de que veña o noso convidado de hoxe, que pase, por favor. Pedro de Narón, un aplauso para él. Hola. ¿Qué tal, Pedro? ¿Cómo estás? Hola, moi ben. Antes dixen que eres de Fene, perdón, eh? Nada. Perdón, Nada, perdón, nada, perdón. nada. Non quero ter problemas. Vivín en Fene, despois cambiéme para Narón. Cambiaches para Narón. Xa hai anos, sí. Vale, sí, vale, sí. fixaches ben. Sí, sí. Digo eu que é curioso, porque esta é unha receita pois máis da Mariña Lucense, do interior lucense, pero ti acordas comela, ti comícheles? Sí, algunha vez, Sí, vez. algunha que outra vez. Sí. Porque lle comentaba eu ás compañeras do programa e aos compañeiros que eu recordo de incluso comela nalgún restaurante, que incluso as poñen nalgún restaurante de vez en cando, sí, nalgún desa zona, o sea, que é un prato bastante emblemático da zona. Bueno, eles decidiron facelo á súa maneira e vamos ver que tal lles vai. Vale, vamos ver a Fanny. Veña, vente comigo, vamos ver a Fanny. Fanny sigue aquí coa moada, mira, ves? Boa tarde, Pedro. Hola, boa tarde. O amoado dos faragullos. Está todo feliz. Ovo. Boa tarde. O amolado dos paragullos. Fariña, leite, auga e unha pizquiña de sal. Tamén vai a levar azúcar, pero botei no tixola Vale. Vale. para que caramelice. Para que caramelice. É unha cousa curiosa porque ela vai facer faragullos doces, pero vai levar tamén algo de touciño entrefebrado, non? Sí. Sí. Unha cousa un pouco rara, Galicia. Non, a receta tradicional da faragullada leva touciño entrefebrado E azúcar. e azúcar, e tamén hai a versión de azúcar, sí. Pois non non é é- algo que inventas. Pois non é tan raro, Galicia, non é tan raro. Vale, sería raro se o fixera ela, pero se o fixo Galicia non é raro. Non é raro. Entón, esta é a proposta de Estefanía Colmeiro, vamos ver a proposta de Xulio Mato. Ten boa Veña, pinta, Vamos para aquí. Ten boa pinta, verdad? Sí. Xulio está facendo Boa dunha tarde, maneira un Pedro. pouco distinta. Sí, mira, eu cambiei a orde, entón eu fixen unha base de aceite e fariña, e despois fun engadindo un ovo e auga, vale? E agora estaba estirando un pouco máis para que me quedara así deste espesor, ves? Que me queda un pouquinho máis espesa. Sí, sí. Entón, eu o que vou facer é unha soa peza, que vai chegar non pa 4 como o de fan, este chegará pa un par deles. Xulio, que levaba o teu amoado? Auga, Auga. eu solo auga. Auga, aceite, fariña Fariña e un ovo, ovo. E un ovo, sal, pementa e un toquiño, unhas gotiñas de picante. Vale? Gusta chu picante? Moito. Bueno. Moito. Sí, máis que o doce, máis quizá. picante. Oh, sí. cuidado, porque non se, por Pero primeira vamos vez a botar. creo que non se columpia co Vamos picante, a botar un Xulia. Mira, toquiño. bótalle máis. Un toquiño máis. Tabasco. Moi ben, gustache, non? Sí. Vai ser unha noite animada. Bueno, sí, home, sí, despois pasas ben a noite non pasa nada. Bueno, Pedro, como vexo que ves coa camiseta do Club de Ferrol de rugby, non? De Do Club rugby, sí, Ferrol, sí. xa sabes que din... Visibilizar un deporte minoritario. Bueno, que... é minoritario daquela maneira, pero sí. Son o pai dun xogador. Ah. E bueno, tócame
a labor de alimentar a un deportista. É que ademais os homens e as mulleres que xogan o rugby queiman moita enerxía. Sí, hidrato de carbono e moito enerxía. Entón podemos para o terceiro tempo podemos levarlle uns faragullos. Sí. Cando se faga un partido, levamos unha destas, sí. Pois vamos alá, tes que bancar por un dos dous equipos, o sea, por Xulio e por Estefanía. Cal crees que che pode gustar máis, así, sin probalo? Xa dixen que me gusta moito o picante. Vale. Bueno, o 12 habría que probalo. Pódese decidir nun momento, por un lado ou por outro. Damoslle un mini punto de momento a Xulio? Sí, mini punto. Pois mini punto para Xulio, por favor, vai á zona dos sufridores, séntate no sofá, despois chamámoste, vale? Moi ben. Un aplauso para el que ven, dende Narón. Aí está, maravilloso Pedro. Ai, señor Mato. Gústame moito dos deportes minoritarios, temos que potencialos máis. Sí, pois a verdade é que sí, a verdade é que sí. Mire, pedías alguén da Ponte Nova? Sí. Pois os teus desexos son ordes, Xulio Mato. Catalina, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Así que és da Ponte Nova? Pois sí. Bueno, pois quero que nos fales desta receita tan... Eu fun de Taramundi, pero estou hai 35 anos na Ponte Nova. Ah, fuches de Taramundi. Exacto. Fuches nun pasado, xa non és de Taramundi. No. Ahora estou moi contenta na Ponte Nova. Así me gusta, Catalina. Ainda que non renego de onde nací. No. Ademais, moi boas navallas. Exacto. Catalina, contanos, que che parece a receita que está facendo Xulio? Que che parecen eses faragullos? Menos o picante, todo bien. Bueno, Catalina. Sí. Porque empecé moi ben. Empezou ben, pero parece que xa non vai tanto. Bueno, creo que, polo que teño entendido, ademais, eres das cociñeiras da festa, que é o próximo día 12. Sí, eu baixeu da Ponte Nova fai xa anos. Sí. Fai xa anos, e agora a Asociación OCID, antes facía o Albión, agora facémolo a Asociación OCID, xa fai 2 anos. Que ben. Estamos e facemos para todos os participantes do Baixeu e para xente que quere faragullos ese día. Bueno, pois Catalina, disfrutade moito, que vaya moi ben e que vaya moita xente, vale? Gracias. Veña, un bico grande, Gracias. Chao. Adiós, Carolina. Ai, señoras e señores, hoxe descubrimos outra das grandes maravillas da nosa gastronomía, os faragullos ou enfariñada, sí, é así. Na Mariña Lucense, na Ponte Nova, Trabada, atopamos grandes expertos neste tema. E como estades a ver, os ingredientes que se precisan son ben sinxelos. Auga ou leite, ovos e fariña. Ese sería o punto de partida. Con eles fais unha masa que se cociña nunha tixola con chourizo e touciño, ou se queremos que lle resulte doce, pois con azucre e mel. E cal é o resultado? Pois unha auténtica sorpresa para os sentidos. Son receitas antigas, de orixe moi humilde, pero que hoxe son unha larpeirada ben gorentosa. Anímovos a probar as receitas, as nosas receitas, ou ir á festa na Ponte Nova, que será o 12 deste mes. E ollo, que aínda vos podedes apuntar para baixar polo río e para comer faragullas. Por suposto, revisade nas nosas redes se queredes máis información @avoltascoprato. Archamos con Estefanía, que xa noto a tixola. Noto a tixola. Como arrecende. Como baila. Con ese touciño, mira. Derreteste como o touciño. Sí, a verdade é que sí, É que me encanta o touciño, Vamos a aproveitar agora a grasiña, non? esta grasiña para botar aí o amoado. Ah, valo verter aí. Sí. Vamos a verter aí. Moi ben. Así colle o sabor do aceite. Vale. Deste touciño. Que guai. E aproveito para decir tamén que non sei se sabedes que o noso realizador, Don Rubén, o noso realizador é da Ponte Nova, así que vai estar de festa nas próximas datas, Rubén. Un bico grande, sigue facendo tan ben este programa, porque a verdade eu pensei que non, pero falo moi ben, A verdade é que dá gusto como paz. Un bico era maravilloso. Por que lle pas tanto a pelota? Porque é o meu realizador e sácame guapo. Ah, vale. Entendes? É o que me fai salir un pouco decente. Hai moita xente detrás para conseguir eso, Tamén, exactamente. Hai moitísima por maquillaxe. Moitísima xente. Dición. Son faragullas, por qué? Porque esfaragullan a masa. Porque se esfaragulla a masa, rompes a masa. Mira de Xulio como están. Mira de Xulio. É como
Na casa están se vendo agora mesmo as dúas diferenzas, O sea, as diferentes entre unha e a outra. O que pasa é que eu botei na antes, a senda non empezou a callar. Por eso mesmo, pero as de Estefanía levan menos tempo na tixola, tú máis. Claro, estou moi pendiente porque quero doralas o máximo posible, pero hai que movelas constantemente porque ao final é como se fora unha filloa que se pode agarrar e queimar. Agarrar é máis complicado, pero queimar é fácil. Está toda a Mariña pendente do que faz, Xuri? Sí, é unha responsabilidade. É unha responsabilidade. Pido perdón por anticipado xa, Por si acaso. Porque esta xente, sei que xuntan cerca de 10.000 persoas na festa. Sei que sí. 10.000 persoas? 8.000 ou 10.000, moitísimos. Imagínate facer isto para tanta xente. Mariña inteira, ali, Boa, e os de fora, e arredores. Vamos repartir cartiños, veña. Como se chama a receita que fan hoxe os nosos cociñeros, Xulio Mato? Ten dous nomes, non? Enfariñada ou faragullada. Como queires ti. O faragullo tamén nos vale, bueno. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euros en xogo. Como se chama a receita que fan hoxe os cociñeiros? Enfariñada ou faragullada? Ou faragullo, como queires. O faragullo. Chamade, temos 50 euros en xogo, moi pendentes, repartir. En serio. En serio. Home. Mima, que pasada. Imos a Coruña, creo. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Bueno, estades en festas, non? Sí, estamos nas festas da Coruña, sí. Nas festas de María Pita, hai moita xente? Non sei, ainda non fun, irei Está vendo hoxe o pola programa, noite. cañotas. Bueno, pero igual foi onte ou antón que foi outro día o pregón que estuvo Lionel Scaloni ali, María Pita, home. Non puiden ir, que estaba traballando, pero irei hoxe. Pois había moitísima xente no pregón. A verdade é que parece que vai merecer moito a pena. Bueno, por 50 euriños, como se chama a receita que fan hoxe os cociñeiros? Chámase faragullada ou enfariñada? Moi ben, 50 euriños que van para María da Coruña. María, un bico grande e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, moitísimas gracias. Un bico, chao. Vamos con Estefanía Colmeiro, veña, vamos alá. A ver, máis azúcar, claro, ahora azúcar. Despois de facela, porque o meu é doce, para que caramelice agora na tixola. E isto vai a olla tamén, non? Bueno, si eres moi doce ou menos doce. Claro. Depende da cantidade. Claro, eu, por exemplo, que son super doce, Estefanía Colmeiro. Estas van ao teu gusto, entón. Vale, má idea. Estas van ao teu gusto. Estás botando azúcar para a miña dozura. Claro, eu cociño como para que che guste, pensando en ti. Sí. Ese é un programa que presenta Marcial Mouso, pensando en ti. Ai, Estefanía, que me estás facendo faragullas doces. Vaime subir o azúcar con vos aí. Sí, a él está subindo a mí. Que barbaridade. Veña, vamos ver que nos conta Pedro e imos ata o público da Voltas co Prato, a ver que nos di o noso convidado. Veña, arrancamos para lá. Como estás, Pedro? Voume sentar, mira, vouche pasar por diante, sei que non debería facelo, pero vouche pasar por aí. A ver, como estás? Encantado. Encantado? Sí. Estás pasando ben? Sí, unha experiencia moi gratificante. A verdade, sabes que nos di todo o mundo cando ven ao programa? Está moi ben porque comes. Sí, e bebes. E bebes, estamos un chismo, un chollo, pagas aquí, uns pinchiños, moi ben. Sí, pasas un rato entre amigos aquí con toda esta xente. Un rato moi entretido, un cacho moi entretido. Bueno, as receitas. Sigues pensando que a de Xulio ten ese punch, ese punto que che vai gustar? Sí, pero estánme surdindo dúbidas porque, bueno, o 12 ten boa pinta. Sabes que pasa, ademais, que Estefanía... Pode ser un bon postre. Sí, sí. É que Estefanía ten moi boa man. Despois, claro, pensas que tal, e despois chegas aí e probas e... Sí. Aí dis ti. Pero, bueno, conste que Xulio botoulle máis picante por ti do que lle tiña que botar. Ao mellor pasouse, nunca se sabe. Veremos. En calquera caso, moitas gracias por vir. Gracias a vos. En 2 minutinhos chámote para probar, vale? Perfecto. Un aplauso para el que está connosco e venden de Fene. Narón, buenísima. Un aplauso para el que vende Narón. Che darei unha cousa... Que fas? Estou por rizar o rizo. Que fas? Improvisando uns ovos fritidos para completar... Estás botando ovos fritidos? Home, claro, mira. Dixenche que iba a facer un par de cambios. Ostras. Entón, botelle. Os meus cambios son que leva un poquinho de allo. Foiselle un pouco a E agora pinta, fritiño... Non, home, non. A ver. Hai algo máis rico que unha panceta con ovos fritos? No, a verdade é que non. A verdade é que o clavaches. Se acompañamos algo que é moi do estilo dunha filloa, pois isto ahora rompémolo e facemos un revolto maravilloso. Escoita. E comprátate sargadelos que son da Mariña. Clavaches. Con todo. Estás en todo, Quen contar, Fixadevos, Non hai... Que precisidade. Non hai palleiros en palla. Está Lugo aquí.
Está Lugo aquí. Está Lugo. Está a Mariña e Lucense. Bueno, Pois eu estou. a verdade é que o de Xulio é espectacular, está moi bonito. A ver como está o de Estefanía Colmeiro. Podes ir levando o teu, Xulio, a ver. Estefanía, bueno, ti tamén ves con pratos de sargadelos, Home, que merece, senón este prato merece... A ver. Buah, é que o do... Como a mira, recende. A dela, recordamos ya a xente que son doces, O sea, os faragullos de Estefanía son doces. E levan touciño entrefebrado e a recende... Eu xa cho dixen. A recende que te Aparte, derretes. é doce con salgado, ese contraste. Bueno, chegou o momento de probar, así que se levante, por favor, Pedro de Narón. Un aplauso para él. Grande. Que quedemos con nosco, a voltas co prato. Veña. E imos coa segunda pregunta de concurso, teño que dicilo. Que lle bota Fani a súa masa para que lle quede doce? Azucre. Ven por aquí, Pedro. Estás segura? Segurísima. Pasa por Azucre. aquí, Pedro, ponte aí nesa esquina. Sí. Azucre, para que sexa 12. 664 4834 19, chamade 50 euriños en xogo. Pedro de Narón, por favor. Bueno. Proba salgado 12, 12 salgado, como ti queiras. Vou empezar polo salgado, como xa dicen que me... Pois xa sabes. que me- Sen presa, pero sen pausa, ti vai dando. Aí, rompendo o ovo. Aí. Sí. Eu creo que o ovo fritido foi como un pouco de trampa por parte de Xulia. Por qué? O ovo fritido nunca falla. É que nunca falla. Foi como un pouco trampa porque cando tal de repente di, toma, o as de bastos. Efectivamente. Sí. É como un seguro. É como un seguro, exactamente. Mira. A súa cara espectacular. O aspecto que teñen os dous pratos, de verdade, é super chulo. Super chulo, porque son receitas Sí, foi un descubrimento, Claro, esta son receita. receitas que ao mellor non Claro, coñecemos e que molan un montón para probar. Imos ata Lugo. Raúl, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Estou bastante ben. Bueno, a ver, sendo da provincia de onde ven esta receita, que che parecen os faragullos? Pois nunca os probei, a Non me verdad digas. que nunca os probei, ni sei como saben, a verdad que non. Non me digas, pois eu, de verdade, eu probeinos e anímote a que os probes porque están espectaculares, Se che gusta o touciño, o chourizo, podes botar o que queiras. Claro. Pois intentaremos probaros a ver. Son fáciles de facer. Veña, por 50 euriños, que lle bota Fani a súa masa para que lle quede 12? Azucre. Moi ben, 50 euriños que marchan para Lugo. Para a capital da muralla, un bico enormísimo, Raúl, de verdade, moitas gracias por chamar. Igualmente para vos, quero dar as gracias a rapazas que son moi agradables, moi atentas. Quero dar, as gracias tamén ao vosso equipo Moitísimas gracias. E os chefs. Gracias, a verdade, aquí hai moitísima xente traballando, a verdade que é un auténtico placer traballar coa xente que temos aquí no Voltas co Prato. Un bico grande, chao. Hasta logo. Chao. Pois Pedro de Narón, que tamén dixo que era unha maravilla pasar a tarde aquí con nós, do cal estamos moi agradecidos, ten que decidir quen gaña o Voltas co Prato, así que dá de mamán, compañeiros, e imos alá. Dende Narón, non dende Fene, dende Narón. Dende Narón. Pedro, Por fin. quen gaña o Voltas co Prato do día de hoxe? Ainda que está moi difícil, moi difícil, dixen que o picante gañaba claramente ao principio o 12. Voume decidir ao final polo picante. Xulio Gato, gañador, con eses parabullos picantes, que maravilla. Bueno, moitísimas grazas, Moitísimas grazas por vir, moitísimas grazas. Agardo que disfrutares moitísimo, tanto como a nós. E a xente da casa, xa sabedes, probad as receitas, facede, porque os faragullos merecen moitísima pena. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato. Queden coa actualidade na Galega, coa Hora Galega. Chao, ata mañá.